Boa sintonía na primeira reunión entre o Concello de Pontevedra e o Instituto Galego de Vivenda e Solo. Que nós vamos a calificar como unha xuntanza moi positiva, que se desenvolveu nun clima colaborativo, no cal tanto a entidade da Xunta como o propio Concello tiñamos moi boa disposición por chegar a acordos por dúas bandas, non? Por un lado, pois para solventar os asuntos que tiñamos atrasados de algúns casos de hai anos e por outra banda, pois tamén para poñer en marcha novos acordos que contribúan a que Pontevedra continúe avanzando. Na reunión mantida onte no Concello, o Departamento Autonómico trasladou a súa valoración das 7 parcelas ofertadas polo Goberno local para a construción de vivenda pública. A idea do ICBUS é comezar a traballar cos terreos de Valdecorvos e Tafisa. Son as que maior potencialidade teñen pois para albergar máis vivendas. Tamén son das que estaban previstas neste convenio do ano 2009, e tamén pois porque son de licenza directa, non? No caso de que presenten o proxecto e estea transferida ao Concello, pois se todo está correctamente xa é unha licenza directamente, non hai que agardar a nada. Nunha segunda quenda valorarán as parcelas das rúas das Devesas, Amado Carballo e Poza dos Canos, tamén con licenza directa, pero con menos superficie. Finalmente, traballarían coa finca do Teucro. A medio prazo, pois ten por diante a aprobación do estudo de detalle e o desenvolvemento tamén da urbanización e non ten aínda a posibilidade de que se adxudique a licencia directa, co cal van a estudar, van a ver con moito cariño e de cara ao futuro pois poder tamén desenvolvela das parcelas máis interesantes que se vai a dispoñer en Pontevedra nos vindeiros anos, por situación e tamén, bueno, pois porque o propio espazo provee que pois xa interesante. O Goberno local aproveitou o encontro para trasladar ao ICBUS o estado das licenzas pendentes que permitirán a construción de máis de 70 vivendas en Valdecorvos. O expediente e a documentación presentado xa contan co visto bo do Concello, que agarda poder aprobar a licenza definitivamente na vindeira Xunta de Goberno local.